Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. O programa de hoxe é ben especial porque, ademais de contar con convidados, temos un público de maravilla. Veciños e veciñas que están ben fachendosos do seu concello, de Outeiro de Rei, xa que esta é a parada do programa de hoxe. Pero antes de comezar, como sempre, imos coñecer os convidados que me acompañan. Comezamos por Óscar. Hola. Hola, moi boas. Contanos aquí un pouquiño sobre ti. Pois son un veciño de Folgueira que ten unha ganadería dedicada ao leite. E pouco máis. A ver, Ana, que nos conta logo. Eu son unha veciña de Outeiro de Rei da parroquia e teño un bar xusto no casco urbano. Unha veciña que venden de Alfoz. Logo xa nos contarás como viñeches dar aquí. Vamos por este lado, David. Son David, teño unha empresa de servicios agrícolas na parroquia daqui do lado de Robra. E a ver a túa compañeira Alba. Bueno, pois eu son Alba, e son a presidenta da Asociación Cultural de Penas de Rodas e xustamente son dese pobo que é Santiago de Gaioso. E agora xa feitas as presentacións, imos coñecer esta vila. Adentro vídeo. Outeiro de Rei é un concello cheo de historia e beleza onde se respira a esencia de Galicia en cada recanto. Un lugar que acolle a máis de 5.000 veciños e veciñas que non poden estar máis fachendosos desta terra. É un paraíso, con todas as letras, rico en flora e fauna. Mesmo acolle un enclave natural onde poder admirar e desfrutar da biodiversidade de diferentes partes do mundo. A súa ponte colgante cruza o río cunha elegancia que convida á reflexión. Trátase dunha estrutura que foi testemuña de milleiros de momentos compartidos e de pasos que conectan con xeracións pasadas. Esta vila foi tamén berce de poetas. Aínda resgarda como o mellor dos tesouros un lugar que convida a somerxernos nas palabras que definiron a identidade desta terra. E tras este pequeno vídeo de presentación, comezamos o debate. Comezamos o debate cunha pequena definición, a de éxodo rural, que é esa migración, xeralmente de xente moza, do campo cara ás cidades. Vos credes que isto segue ocorrendo a día de hoxe, David? Eu creo que en concellos como este que non pasa tanto, debido a que estamos situados cerca da capital e temos uns excelentes servicios equiparables aos de calquera cidade. Alba, ti que opinas? Pensas que... Eu penso un poquinho como a él, pero sí que se sigue trasladando a mocidade cara ás grandes cidades. Teñen moita máis capacidade de servicio, de ocio, entón sí que esa mobilidade sí que se sigue facendo ou segue correndo. Por aquí, que pensades? Máis como Alba, como David? Eu como Alba, porque teño moita máis opción a ocio, diferentes actividades, traballo. Óscar? Bueno, estou un pouco máis do lado de David porque creo que ao estar tan cerca este concello de Lugo, pois poden seguir estando aquí e disfrutar do que te ofrece a cidade de Lugo. É que nos ofrece Outeiro de Rei, porque é certo que facedes alusión a todo o que nos ofrecen esas cidades que temos preto, pero Outeiro de Rei, sí, que ofrece? Para min ofrece casi de todo tamén, a verdad. Ten servicios moi bons. A nivel de vida, que nos ofrece? Ti como dona dun bar? Temos a ver, a casa, traballo, que tamén hai postos de traballo, e o que falábamos, temos a cidade, que moitos viven aquí, pero traballan en Lugo, está preto unha cousa doutra, e despois aquí temos a opción de que o tema no ayuntamiento, cos nenos e con todo, axuda bastante. O sea, temos esa parte máis de tranquilidade, de servizos igual máis accesibles ou máis personalizados, e tamén estamos preto da cidade para obter outro tipo de beneficios tamén. Alba, contamos ademais con paisaxes e con lugares especiais. Sí, é que a tranquilidade tamén chama.
a ver, aquí podes ter pues, a túa casiña, o teu circundo, non é o mismo que estar na cidade, andar sempre a 1000, eso tamén che permite, e o feito de estar tan preto do que falaba Óscar, tan preto da cidade, que teñas eses servicios tamén un poquinho máis a mao, eso tamén chama. Aparte de que temos un cole estupendo, con uns horarios estupendos, facilítanos moito a vida os que somos papis, temos milleiros de cousas. Estarme falando dunha morea de cousas, pero eu quero che preguntar por unha que aínda non nomeaches. Emprender. É posible emprender nunha vila como esta? Sí. Que nos ofrece neste sentido? De feito, temos un polígono que está en ampliación. Hai outros municipios a carón que non teñen esa posibilidade ou que non a teñen tan fácil como che poden poñer aquí en Outeiro de Rei. É que, claro, canto máis che facilitan as cousas, pois é moito máis fácil. Entonces, sí é verdad que estamos gañando moita máis poboación por ese tipo de servicios. David, ti eres un claro exemplo de emprendedor. Tes a túa propia empresa. Contanos en que consiste. Pois ofrecemos todo tipo de servicios agrícolas e forestais a gandeiros ou pequenos propietarios de terras. Entón, ti eres defensor de que nun concello como este pódese emprender. Evidentemente. A ver por aquí, que opinan? Porque, claro, Ana tamén ten o seu propio local. Sí, foi a raíz de que aquí hai traballo. Hai xente que consume no pobo, que gasta no pobo e que se move no noso pobo. Porque contanos como foi a túa historia. Ti ves de outra vila. Eu veño de Alfoz e acabei aquí por traballo. Empecé de empleada. Despois de 4 anos de empleada, deuseme a opción de poder quedarme co local. E levo xa 8 anos. E o teu compañeiro tamén un emprendedor aquí, neste caso no sector primario. Contanos a que te dedicas. Pois teño ganadería, que heredei de meus pais, entonces, como xa o tiña medianamente montado, pois decidín seguir ese camiño, totalmente. Entón, ti tamén defendes que é posible emprender nesta vila? Sí, sí, e cada vez máis, porque esta vila está medrando. E que vantaxes ten emprender nun municipio como Outeiro de Rei? Que vantaxes podemos atopar? Pois eu creo que, sobre todo, a tranquilidade de estar aquí, vivir máis cerca da naturaleza, que eso tamén influye moito na maioría dos casos, e despois que, por exemplo, neste concello, tes facilidades nos temas burocráticos, sobre todo, que te axudan máis que nunha cidade grande, claro. Porque, Ana, ti no teu local notas que hai unha relación distinta? Que, por exemplo, se tiveses o local na cidade ou noutro sitio máis grande? Sí, é unha relación máis cercana, máis de tú a tú. Conoces a casi todos os clientes. Algúna outra vantaxe se vos ocorre? Xa dixeron unha morea delas. Pero sí que é certo que igual podemos destacar ese trato tan cercano, ou o que dicías, tema burocrático. Porque que trabas temos a hora de emprender a xuventude? David, ti terías algún que outro obstáculo a hora de emprender, non? Non? Foiche todo sinxelo? Sí, Sí? Pois entonces, un chamamento a que a mocidade emprenda. A mí que me dixeron é pasa a traballar, que sobra moito que facer. Entonces aquí sobra traballo. Sobra. E non hai ningunha traba para a mocidade a hora de emprender? Aquí non. Non? Non. Igual nunha cidade sí, verdade? Moitas máis. A ver, máis que nada porque nunha cidade sempre compites con máis xente, o tema económico tamén é bastante importante, xa donde asentarte tamén é a historia de buscar, pero sí, eu penso que principalmente o problema na cidade é económico. E aquí, pois este tipo de problemas, pois non contamos con eles. Ou en menos proporción. Entón, facemos un chamamento a que a xente emprenda no rural. Vos animaríades á xuventude? Sí. Totalmente. Un sí rotundo. Pois aximos aproveitar, xa que temos público, a que nos falen tamén un pouquiño sobre este tema. Porque eu creo que aquí eles tamén teñen moito que dicir sobre o emprendemento na vila. Así que, veña, imos falar con José. Pois eu estou de acordo cos meus veciños. Ao final, esta vila é unha vila que che ofrece un montón de servicios, a nivel, desde o Concello a nivel burocrático é algo tamén importante que che axuden a emprender, e logo pois a cercanía que neste caso con Lugo tamén pode axudarche a
a exteriorizar un pouquiño o teu produto, no caso de que queiras comercializar un produto ou producilo incluso, a nivel de buscar traballadores que che axuden a levantar o teu negocio, e logo tamén a saída do produto que comercialices é máis cómoda para ti neste caso. E consideras que igual a xuventude ten ese medo a emprender por como está a situación actual, que igual, como comentaban os teus compañeiros, en povos pequenos pode ser máis sinxelo para eles? Sí, eu creo que é un pouco o problema principal de non emprender neste caso é a mentalidade da xente nova neste caso, que teña máis medo a fallar, máis medo a que lle salga mal o que queiran levar a cabo. Entón, eu creo que é máis un problema de non querer fallar ou non querer emprender por eso. Pero, bueno, estamos vendo que é máis sinxelo ou de primeiras é mellor facelo en povos pequenos porque iso, os prezos dos locais alo menos van estar máis baratos, imos ter unha relación distinta. Entón, facemos tamén o chamamento a que emprendan en vilas como esta, máis pequeniñas? Sí, eu creo que sí. Ao final, o tipo de negocio, dependendo un poquinho, lógicamente, do tipo de negocio que queiras montar, pero en un povos pequenos, pois, vai a ser máis familiar, vai a ser máis cercano, vas a ter un trato con todo o mundo un pouco máis especial, por decirlo de alguma maneira, e creo que a hora tamén de reconfortarte a ti mismo que pode ser máis bonito. Pois moitísimas grazas, José, pola túa intervención e imos continuar falando cos convidados. Eu agora quero incidir no sector primario. Que importancia ten este sector para a economía local? Óscar? Pois eu creo que é dos máis importantes, totalmente. Hai bastantes ganaderías aquí, de todas as cousas, agora tamén hai de avícolas, hai de todo. Entón, eu creo que é unha das máis importantes, con diferencia. Estades de acordo co vosso compañeiro? Sí, e aparte temos moitas industrias tamén relacionadas co sector primario, tanto de transformación de leite como de outras cousas. E vos sodes un claro exemplo de persoas mozas que se queren dedicar ou que o están facendo neste sector. Pero pensades que isto está xeralizado, que a mocidade se interesa polo sector primario? No. Por qué? En gran parte por como está visto, pola educación e por lo que se transmite desde sempre. Porque, por como está visto, como crees que o ve a xente? Eu recordo cando estudiaba, todo o mundo te orientaba a que se eras bon e querías ser algo na vida, tiñas que aspirar a outro tipo de traballos e non quedarte no sector primario. Son como estereotipos que creo que aínda están moi vixentes. Óscar, ti tamén viviches este tipo de comentarios? Sí, de xente, cando eu decidín quedarme coa ganadería, houve xente que me dixo que ese era un atraso, cando eu contaba con que non, e sigo esperando que non, pero bueno. Ana, ti asintes, porque aínda que non te dediques a este sector, tamén escoitas ese tipo de comentarios, igual? Sí, moita xente ainda cree que o sector primario é como que non vale para nada, traballa neso, non, é todo o contrario. Alba, ti que opinas? Eu penso exactamente igual. O problema é que a xente non se dá conta de que o sector primario é a base de toda a nosa sociedade en canto a consumo de produtos animales frescos. Ese é o problema, que non nos damos conta de que o sector primario é o primordial e necesario. E pensades que a xente está informada de todas as posibilidades que hai? Porque ti comentabas que había unha morea de negocios, sí, avícolas ou de outro tipo, e ti tamén facías referencia á industria. Pensades que está informada de todas as posibilidades que ten o sector primario? No, de feito, eu creo que todo eso parte da desinformación. Que lle diríades, entón, vos como en primeira persoa estades vivindo do sector primario, que lle diríades á xente para que se anime a emprender neste ámbito? Primeiro que foran ver como é agora. Supoño que antes era moi difícil, pero cos avances que hai agora nestes momentos, creo que é casi mellor traballar no sector primario que noutros sectores. Primeiro que se informen, e despois que decidan. Ti que lle dirías? Un pouco o mesmo, e despois engadir que non é a xente que se queda no sector primario a que menos preparada está ou a que non sirve para outra cousa. De feito, é o contrario. Hoxe, no sector primario, polas condicións nas que se traballa todo, requírese moita máis preparación incluso que para outro traballo calquera.
Si, igual, iso era un dos comentarios que escoitabas, non? Que para dedicarse ao sector primario non facía falta prepararse, todo o contrario. Agora mesmo fai falta máis preparación que nunca, non? Sí. Pois agora xa, deixando de lado o emprendemento, o sector primario, vou facer alusión a un poeta desta terra, a Manuel María, que dicía tal que así: ollades a antroidada, son galegos, xente do pobo, sinxela e moi normal. Olladios como un fato de borregos, falando o seu castrapo típical. É dicir, estaba facendo alusión a eses comentarios, neste caso non ao sector primario, senón a quen falaba galego. Vos pensades que seguen existindo estereotipos sobre a lingua? Eu creo que sí. Moito menos, pero sí. Que tipo de estereotipos? Que os de pobo somos máis paletos. Ese, para min, é o máis básico. Algún máis? Escoitades algo por falar galego? Algún comentario? O de eso, de que son paletos, pero despois dai... A ver, eso vai un pouco, se ti estás na cidade e ves do pobo, si podes chegar a escoitar, xa digo, agora prácticamente non, pero cando nos éramos máis rapaces, sí. É certo que se vincula iso, o galego a lugares máis pequenos, ou igual hasta a menos nivel de estudos. Sí. Sí. É porque pensades que estamos a perder galego falantes, porque hai pouco saíron á luz unhas cifras un pouco, bueno, que asustaban, non? Que sobre todo os máis pequenos non estaban a falar galego. Óscar, ti por que pensas que ocorre isto? Pois eu creo que o problema está nos centros educativos gran parte e despois está nas familias, porque agora nas familias non inculcan a que falen o galego, xa falan o castelán, entonces os nenos según van medrando só falan castelán e o galego xa se olvida. Ana, ti por que pensas que ocorre isto? Eu parte polo que dice Óscar e tamén porque os extremos son malísimos. No cole nos estudamos en galego e en castelán. Agora a maioría das asignaturas só nun idioma. Terían que ser máis ou menos igual para que os rapaces puderan aprender nos dous idiomas. Exacto, un pouco de equidade e que eles sexan quen escollen. Exactamente. E por aquí, por que pensades que sucede esta perda de galego falantes? Un pouco polo mismo que dixeron os compañeiros, polos estereotipos de que os galegofalantes son xente de pobo máis inculta e sigue perdurando iso no tempo. E que solucións se vos ocorrerían para que, bueno, evitar que se perda a nosa lingua ao final? Home, pois xa nos centros educativos darlle maior auxe ao galego e non ao castelán. Castelán sabemos todos, pero o galego non. Hai moita xente en Galicia. Despois tamén hai que contar que temos moita xente que ven de fora. Entón, aprender o galego ou sí ou non, o castelán sí, entón ao final unhos por outros e vaise deixando. Algúnha outra solución, a parte da educación que é a base primordial, algunha outra? Contidos en galego ou... Vos no vosso día a día falades galego? Sí. No ámbito laboral? Sí. E pensades que hai algún tipo de obstáculo por empregalo no ámbito laboral? No. Para nada. Porque é certo que moitas veces dice que se queres crecer laboralmente ou acceder a outros mercados, non fales en galego. Vos isto vivídelo no vosso día a día ou falades o galego a diario? Eu falo galego a diario. Sí, eu tamén. O 90%. Entón, agora, xa para rematar, vou pedir a cada un de vos que vos dirixades aos máis pequenos. Aqueles que son, ao final, os responsables tamén de continuar con esta lingua. Decídelle algo, unha mensaxe, para que, por favor, continúen co noso idioma, que o resgarden ben. Óscar. Pois que falen o galego, que para min é o idioma máis bonito que hai. Que lle dirías aos máis pequenos que nos están escoitando desde as casas para que resgarden o idioma? Que foi o que nos criou, é a lingua dos nosos avós, e para que siga aquí como cando nós marchemos hai que seguir falando. Unha herdanza. Por aquí, David. Que estamos en Galicia e que é un idioma tan válido, oficial e digno o galego como o castelán e que é unha pena que perdamos o legado de tantos anos atrás. Un idioma con futuro, ao fin e ao cabo. E Alba, xa para rematar, que lle dirías aos máis pequechos? Pois que xa que nos gusta ser sempre diferentes en todo, saber galego diferencianos de moita xente.
pois xa con estas fermosas mensaxes imos dar por rematado o programa. Eu sempre lles mando un bico á xente da casa para, bueno, achegarles un pouquiño amor. Pero aproveitando que hoxe aquí hai público, imos rematar o programa pois con un forte aplauso. Así que, milleiros de grazas.